Bueno, pois nada, aquí temos o novo barco da Xícar, o Pindo, entrando no porto de Avilés. Aquí xa son 7:30 da mañán, día do meu cumpleanos, 16 de novembro do 2017. Aquí vin exprofeso tamén a collelo desde as 4 da mañán que salín da casa, e aquí o temos xa entrando, barco que foi holandés. Aí temos para dentro. Bandeira española, e nada, tripulado con cubanos, sudamericanos, galegos e algún vasco que pode ir tamén. E aquí o temos xa para dentro.